Siento, amigo. ¿Qué carallo pasó aquí? Escoita, non sei quen es. Non sei por que mataches a estes homes. Ni sequera sei se segues aquí. Pero se faz escoita antes de dispararme. O meu nome é Xorio Narres. Se estás aí escoitando, o dono do rancho onde eu traballaba denuncioume por ser dun bando diferente de cando empezou a Guerra Civil. Non tivo collóns a dicirme que non era un bo xenro por casar ca súa filla. Non tivo collóns a pegarme un tiro en vez de meterme nesta puta cárcere. Pero si tivo collóns a mandar a miña muller a un convento. A súa filla, claro. Eu si teño collóns a matalo. Teño un revólver con 2 balas. Ven comigo, ten animais, ten diñeiro, ten propiedades, ten todo o que che pode facer falta. Se mataches estes homes por diñeiro, podes matalo el. Ten máis do que poderían ter estes homes no peto. Ven comigo. Se non o matases xa, é porque non estás aquí. Ou porque te interesa isto. Dame igual a vinganza. Só quero matalo. Porque non podo aguantar que haya máis persoas como ele aquí. Foder. Estás aí? Estás aí? Foder! Creo que tolei. Amigo ou inimigo? Chámame o can. O can? Sí, o can. Quero os que me dan, ladros que non me dan, e mordos que son malos comigo. E dime, cadeliño, eu son bo ou son malo? Iso vas ter que decirmo ti, amigo. Busco un home. Do meu bando contrario ou malo, como digo os cans como a ti. Vello verde, pesado, que che chama tolo por mirar máis alo da súa propia merda. Recoñécelo? Parece que malo non eres. Agora queda saber se che adro ou se te quero. Ei, eu non regalo os cans aos osos que eu mesmo podo comer. Se os queres, terás que jañalos. O meu que busco ten diñeiro. Ten casa, ten animais, ten todo o que che pode facer falta. E vendo como vas vestido ten pinta de que saiches da mesma carnizaría de que sei eu fai 25 minutos. Ou equivócome? Que carallo queres de min, amigo? Bastante fácil. Ese home o que ando a buscar foi o que me delatou o goberno. Teño este revólver con 2 balas no tambor. Ven comigo, axúdame a matalo, e a fortuna será túa. Que dis, can? Bueno, amigo, eu... Chámame Xoelio se vas vir buscar vinganza conmigo, foder. Bueno, Xoelio. Un can como a min ten moitas oportunidades. Pero como esta, non debería desperdiciar. Xa me doían os pés. Hostia! Nunca te preguntei como te chamabas. Chámame can e dame pan. Dime o teu nome, cago na hostia. Imos ir matar a un home. Non imos ir dar un paseño pola praia. Chámame Guzmán, Xoelio. Chámame Guzmán. Queres saber por que imos matar a ese home, Guzmán? Home, foi o que che meteu no cárcere, non? Mais que nada porque
non quero que exista xente como el. Xente que non ten escrúpulos e mandaría a persoas do outro bando á cárcere ou os mataría para defender ao seu propio bando. Xente sen sentido de xustiza, xente que idealiza o pasado, dalle noxo ao presente e odio ao futuro, xente que quere vivir nunha época idealizada que nunca existeu e xente que quere vivir sen deixar respirar aos demais. Xa imaginaba que tería motivos para mandarche para o cárcere. Escoita, eu falei moitas veces con xente do bando contrario. Tentei explicarlle todo antes de que empezara a guerra civil. Expliquelles como son as cousas, por que se deberían facer as cousas, e seguen igual sempre. Non lles entra na súa cabeza pequeniña, querenche explicar o que eles pensan que é certo. Todo o tempo igual. Isto é así, porque escoita, con respeto, e dinche sempre, isto non é así, ti és parvo, ti que queres é destruir o país, subnormal, sempre se din iso. E logo non se dan conta que os subnormais son eles. Xa me parecía raro que quixeras vir de primeiras, en detalles. Xoelio, a guerra civil matoume a muller e as fillas. Tantos quería, cajo na hostia. 5 meses encerrado nesa prisión. 5 meses torturándome e nunca nada peor vin que a morte da miña muller e das miñas fillas. Cajo na hostia, todos os días pensando nela. Dáame igual o que me fixeran. Dáame igual toda a tortura que me meteran. Recordar o que lle fixeron eses fillos de puta a miña muller e as miñas fillas. Pejaronlles un tiro entre cella e cella diante de min. Tiñame que haber matado a min, Xoelio. Ti crees que me importa ir ao teu sogro? Que dos mesmos fillos de puta que mataron a miña muller e a miñas fillas? Crees que me importa ir ao teu sogro? Coller unha pistola e pejarle un tiro entre cella e cella? Ti crees que me importa despois do que me fixeron? Faría o que fixera falta. Se non por riba para comer e para ter diñeiro e para poder ter o resto da miña vida ben, prefiro sufrir con comida na mesa que sufrir aí sentado, atendendo a estúpidos como a ti que veñen cunha pistola na punta entre cella e cella. Eu fago o que faga falta. E se me prometes riquezas e diñeiro o que faga falta, con tal de matar un tipo, do bando o que odio, eu son un bocán. E fago o que me pidas. Estás feito un bocán. Ok, finalmente. Isto é moi fácil. Vas alí, petas á porta, doucho o meu revólver, ajóchalo onde non se vexa, e cando saia, pejas un tiro. Tes 2 balas. Se ven outra persoa, pejas o tiro a ela e esperas a que veña el. O importante é matalo a el. Vexo fácil. Isto é miserable, pero valerá a pena. Leva ti todo o diñeiro se queres. A mí dame igual. Xa conseguirei o diñeiro por aí. O único que quero é venjarme. E acabar dunha puta vez co seu bando e con todas as persoas que o compoñen. Perfecto, vaqueiro. Algúnha vez mataches a alguén? Ben, matarei no eu. Pero foches ti quen tivo a idea, así que... Se imos presos, a culpa vai ser maioritariamente túa. Tamén igual, Guzmán. Teño os meus motivos. Igualmente... Todo o que fixo e deixo ese home serve para que non teña problema en meterlle un tiro na cabeza, pero sempre me pon nervioso ser, lo que sei, causante de homicidio. Como che me poño nervioso? El faría xa ti o mesmo, foder, espabila un pouco. Dame o revólver. El faría o mesmo. Obviamente, eu tamén o habría feito. Se ti estiveras na súa situación, farías o mesmo. Claro, a que ven isto? Calquera persoa do seu bando vería feito o mesmo, Xoelio. Dame o puto revólver, anda. E calquera persoa do noso bando. Si, Xoelio, o mesmo. Vas a dar o puto revólver ou teño que collercho eu? Foder. Todos facemos o mesmo. Todos facemos o mesmo. Somos todos a mesma merda.
Aunque la Virgen sea blanca, píntame angelitos negros que también se van al cielo. Todos los negritos buenos, pintar si pintas con amor. ¿Por qué desprecias su color? Si sabes que en el cielo también los quiere Dios.